Estes pés que están a ver descubriron un camiño que leva a sabores diferentes. E todo camiñando ao carón de animais de sempre e que deixaron pegada no seu xeito de entender a gandería. Ola, son Suso, un apaixoado do sector lácteo. Co voso permiso... Ben iso que sae aí e que dá ganas de botarlle a culler como se non houvese un mañá. Iso é o xeado que Suso estaba a comer. Non se apuren, non, que pronto descubriremos como se fai. Pero antes achegámonos á granxa O Cancelo para descubrir de onde sae tanto rico. Efectivamente, iso non é un carriño de xeados. É o lugar onde habitan as verdadeiras fabricantes do xeado. As vacas dan o leite que serve de materia prima para a larpeirada en cuestión. Unhas vacas das que Suso, á fronte da granxa, saca toda a súa paixón. Unhas vacas das que ten conta día tras día cun bo facer que delata que isto xa o mamou desde pequeno. O noso é pasión por este sector e por este negocio, xa que, bueno, tanto eu como a maioría dos meus compañeros que traballan na granxa, tivemos granxa ou temos granxa nas casas e vivímolo desde pequenos. É dicir, que fomos vendo toda a evolución do sector lácteo pois dos últimos 30 anos, non? Facemos o que se leva facendo moito tempo, pero desde uns criterios moi estudiados. Por suerte, ahora mismo hai moitísima información en canto a manexo de gando e intentamos aplicar todo o que se vai sabendo para mellorar o benestar animal, como a productividade e, por tanto, a rentabilidade da granxa. Así que pode chamar a atención un pouco o sistema de ventilación, onde en función da temperatura, da humidade e do aire, pois se pon en marcha ou solamente a ventilación ou ventilación e os aspersores de auga. Unha vaca a partir de 23 grados xa ten estrés por temperatura e sí que notan, vamos, que cando isto funciona polo menos pasan algo mellor os días. E para o persona tampouco, normal, claro, xa se nota, non? Nótase ben, sí, señor. Xa tamén chegou a min o fresquiño. Os avances técnicos sérvenlles a estas vacas para concentrarse exclusivamente no seu cometido, dar leite. Estas vacas non están aquí para arañar o cu. Para arañalo xa teñen a ciencia. Nota mental, pedir prezo por un cepillo deses. O tema dos cepillos, o que se usa é polo benestar tamén dos animais e sirve para que unha se poida limpiar e dúas é que lle encanta masajearse no cepillo. Entón, pois, tamén é un elemento que axuda ao benestar dos animais. Imaginan que todos os días alguén lles limpa o cuarto e lles fai a cama de balde. As vacas do Cancelo non teñen nada que imaginar. Manolo é quen o fai por elas. Tento poñerlles a arena un poquinho anivelada, mas sobre todo para diante, para que eles despois teñan bon descanso. Isto facémolo, pois, mínimo tres veces ao día, mínimo. As vacas sempre están moito máis limpas, están moito máis cómodas, porque os animales o que teñen que ter é, como a nosotros, un bon descanso, e pois, se non teñen un bon descanso, pois van a estar estresadas. Se non están estresadas, pois non van a producir leite, non? E a nosa que nos interesa é que produzan leite, e para iso están. Aquí as vacas están con un hotel de 5 estrellas, Eso pode ser dicir. Tamén o din elas que a vaca se a tratas ben, pois ela te vai tratar ben. Pois. Para que este hotel vacún siga lucindo as 5 estrelas, convén que Manolo non solte o angazo, xa que constitúe un feito científico e probado que as vacas cagar, cagan. Non para nunca, Manolo. Nada. Hai que seguir. Que remedio. Paciencia, Manolo, paciencia. Se cadra, chega o día no que vayan soas ao váter. Ese Manolo se ocupa de atender as vacas grandiñas, e adérito quen se ocupa de atender as máis pequeniñas. Becerros e rapaz comparten a sensación de ser novos na granxa. Eu levo dende aquí, dende fai casi un ano. Primeiro empecé facendo prácticas, despois xa me pillaron a traballar aquí no verán. Eu estou moi contento aquí. Vou facer cuarto de eso, e despois vou facer o ciclo medio de ganadería e agricultura. A mí gustanme as vacas e quero dedicarme a isto. Xa sabemos máis do futuro de Adérito. O futuro do noso día na granxa pasa pola visita duns rapaces cheos desas preguntas. Xa saben, difíciles de responder.
¿Por qué tienen el cuello muy fino? A respuesta, sé que hay unos minutos. De volta na granxa o Cancelo. A explotación achegáronse uns pícaros de campamento. Todos traen na cacholiña a idea de probar os produtos da granxa. Pero antes terán que gañalo cunha pequena proba de coñecementos. Noé, dispara. Quen sabe cantos tetos ten a vaca? 4. Moi ben. 4. Jorge, cantos estómagos teñen as vacas? 4. Moi ben. Cando as vacas empezan a comer, vanse pa un estómago e despois esa comida volve para a boca e a volven a masticar e vai para outro estómago. Sabedes como se chama ese proceso? Non. Como? Reposición. Ese proceso hoxe non entra, filliño. É o proceso de rumiar. Por eso se di que as vacas son rumiantes. Dígolles algo. Os rapaces tamén teñen dereito a preguntar. Para a quenda de rogos e preguntas, incorpórase á expedición o noso protagonista Suso. Por exemplo, iso parece unha cruz de caravaca, pero non o é. Por que teñen unha cruz roxa na frente as vacas? Hai vacas que teñen unha cruz roxa na frente porque se estiveron facendo saneamento. Que unha... O saneamento é unha prueba sanitaria que lle fan as vacas todos os anos. Entón, para marcar que xa estaba que xa estaba mirada, para non confundila con outras. Por que tienen el cuello muy fino? Pues no tengo ni idea. El cuello fino. Porque son todas hembras y son muy finas ellas. Son... Sí, é certo. Algúnha pregunta é de ajárrate. O que non impide que Suso goce como un neno con estas visitas. Gústame ver isto porque nos encanta que os nenos poidan ver todo o que hai detrás dun litro de leite, que podan ver os animais, que podan ver como se traballa e todo o esforzo que hai detrás de iso, non? Para nós é fundamental que a sociedade sea consciente do que costa producir un alimento de altísima calidade nutricional e de feito que cando chega ao supermercado e se encontren os precios do leite e se cuestionen se realmente é un precio normal ou razonable para este tipo de produto. A expedición dos pequechos progresa adecuadamente. Tócalles visitar os becerros da explotación. Entre seres do mundo dunha idade similar, por forza, ten que haber confianza. Para que estes pícaros non chupen o dedo, e saian daqui aprendidos, o seguinte fito da expedición pasa por achegarse a comprobar cos seus propios olliños de nenos que o leite sae das vacas e non dos tetrabricks. Sí, seguro que a estes nenos xa non se lles esquece. A recompensa tanto esforzo non vai vir en forma de notas. Nuns minutos, batido para todos! De volta en Rebardille. A familia que traballa unida, permanece unida. Así que nada mellor que alimentar xuntos as estrelas da casa. As vacas cachenas. A donde vas tú, A vida no campo ten os seus propios tempos. Aquí non hai onde fichar, así que se Micaela quer enredar un pouco, as vaquiñas non lles ha parecer mal. Mira, vamos a darle de comer. Mira, ahí viene Harry. Mira, ahí viene Harry. ¿Dónde está Harry? Estos son los cachenas, que viene original de Orense. Los más pequeños del mundo, dijeron, pero son animales bastante dóciles. Igual este detrás, que es un poco más tímida, pero el que es enfrente es el toro, que es un poco más cuidado. Y a ver que tenemos suerte para el año que viene, que vamos a tener algún terneras. Aquí todos os animais teñen nome, como as tormentas. Cambiamos a letra. Este é Harry. Aquí temos a Berta. Aquí temos a Daisy. E aquí, eu non sei diferencialas, tenemos a Fenke e Gertrude. Mitch é holandés. E Ángela levaba tempo sen estar en Galicia. Se cadra non sabían que no campo, animal con nome, animal que custa máis levar á pota. No, pero non vou comer estos. Sus crías.
No van a tener nombre. Que estas vacas vivan sin medo logo. O mesmo medo que pouco a pouco lle vai marchando a Ángela. Temos aquí a Berta e a Dominante. Entón, cando quere, ahora me deixa rascala detrás da orella. Eu aprendí que non son os cornos o que teñen que temerse tanto, pero as pernas, as patadas. Pero bueno, é sempre máis fácil, é como a barreira psicolóxica, isto. A felicidade reina en Rebardille. Unha felicidade que sen dúbida axuda a florecer fermosos os cultivos da casa. Unha felicidade que fai que Mitch dobre o lombo na horta. Unha felicidade que permite a Ángela... Ben, permítelle tomalo con máis calma. A volta, afondamos no segredo de tanta felicidade. Regresamos ata o cancelo, onde temos os pequenos do campamento Parchís, que andan toliños por facer uns batidos co leite da granxa. Axiña atenderemos a súa ansia, que seguro que lles encantan. Saben o que lles encanta ás vacas que viven por aquí? O silo de millo. Para dar boa conta del, Suso ten a axuda de Juan, encargado da alimentación da granxa. Estamos medindo para ver un pouco a cantidad que nos queda, para ver tamén o millo que nos vai a sobrar, que non nos colle todo aquí. Entón, unha parte teremos que vender. 25. E debe haber 52. Van 20 aquí. Sí. Son temas rutinarios, pero hai que controlar bastante todo, sobre todo o tema de alimentación. Para nós é clave, porque o millo é o forraxe principal que comen os nosos animais, e é clave saber o que temos, saber o que lle podemos dar, e sobre todo a calidade do mesmo. Entón, pois nada, temos que facer algún cálculo tamén. A quen lle toca facer algún que outro cálculo, desta vez a pedaleira de millo, é a Juan. Pois estamos mirando un pouco o tema da madurez do millo, a ver canto lle falta para poder ensilar. Dentro da ración que facemos na nosa granxa, digamos que o silo de millo é, digamos, que o ingrediente máis importante, sobre todo porque un porcentaje moi importante da ración que están comendo as vacas é tamén porque producímolo todo nós na explotación. E aquí ao lado da granxa temos sobre 8 hectáreas, e aparte de iso, pois, cultivamos parcelas no entorno da explotación. O que marca a maduración do millo, no noso caso, cando vamos a ensilalo, é a línea amarilla que se ve no grano. Esta línea que se ve máis ou menos a un tercio de amarillo, ten que estar cando o millo está no punto óptimo para ensilar máis ou menos sobre 3 cuartos. Pero isto ainda lle falta, un mes ou 40 días, máis ou menos. O millo pode agardar 40 días. Os que non poden agardar ningún minuto máis polos seus batidos son os pícaros que están hoxe de visita na granxa. Meu Deus, son a ansia viva. Unha introdución pequeniña de Suso e comezamos. Este leite que recién ordeñado se pasteriza. Pasterizar é un tratamento térmico que se sube o leite hasta 70 grados e despois vais a 4, iso durante 20 segundos, vale? E esta leite dura máis ou menos 8 días, por iso organolécticamente ten un sabor moito máis intenso, moito máis natural que o leite UHT. Ito queda, preparados para comezar a facer os batidos. Contolles como vai a cousa. Por unha banda, imos facer batido de piña. E por outra, batido da morodo. Imos deixar que os rapaces proben un e outro para facer unha enquisa entre eles e comprobar así como van agora os gustos entre a muchachada. A ver, cal vos gustou máis? De morodo. Aí van os resultados da enquisa. 4 de cada 7 rapaces descartan a piña nos batidos. E 2 de cada 4 non saben dicir ben a morodo. Ben, imos incluir na ecuación deste interesante experimento o xeado de chocolate nos batidos. É hora de recalibrar a nosa enquisa. Aínda que a monitora Noé parece que o ten bastante claro. Eu creo que está un rifirrafe, pero habendo chocolate polo medio,
É o que vai gañar seguramente. Vexamos logo. Mi favorito ya no es amorado, es chocolate. ¡El chocolate! ¡Qué rico! El de chocolate. El de chocolate. Chocolate. O batido conxeado gañou por goleada. Saben que lles digo? Merece a pena que nos deteñamos pois a comprobar como é que se fai este xeado que causa sensación. Iso será nuns minutos de nada. De volta na explotación do Cancelo. Coa axuda de Suso, estamos a dar conta do traballiño das súas vacas. Unhas vacas que teñen fama non só polo leite fresco que producen, tamén polos bicos que dan. Bicos en forma de xeado. Pois así se chama a larpeirada que fabrican. Bico de xeado. Achegámonos ata a Obradoiro, onde están a agardar por nós todos os ingredientes necesarios para a elaboración dun saboroso xeado de sandía. Algo importante para a receita. O xeado só non se fai. Para porlle remedio temos a Amalia e a Noelia, gardiás dos segredos de tan saborosa larpeirada. Estamos facendo xeado de sandía. Agora mesmo estou botando os sólidos, ao azucre, máis pois, leite en pó e demais, e despois esos sólidos os mezco cos líquidos. Aquí boteille leite máis nata. Vamos, cousas que podemos encontrar o mellor nun supermercado, bastante artesán. Bueno, agora vou mesturar os sólidos cos líquidos, como vos decía, vale? E para iso necesito, preciso, unha batidora. Vou facer algo de ruido, vale? Xoven, os ingredientes son doados de conseguir. Un batedor xigante xa non tanto. Fagan un pouco menos de cantidade e arranxado. Non esquezan, iso sí, bater tamén a sandía ou sabor que elixan. Pois nada, agora o que vou facer é mezclar o que é a base do xeado co sabor principal, que é a sandía, que é o que a miña compañeira Noelia estuvo batindo. Miña nai, eu xa lle atacaba así directamente. En fin, paciencia. Saben o que ten facer xeados? Que enseguida desconxela recordos da infancia deses que se gardan na neveira das lembranzas. Quen non fixo xeados de pequecho? Tamén Amalia. Pois sí, pero non tan técnicos ni tan complicados como estes. Eu collía como fan todos os nenos. Collía a Coca-Cola e a Fanta e poñía un paliño para o conxelador. E despois, pues, e despois, pues nada, a refrescarse con eles. Pero non tan cremosos, nin tan, pois pues eso, con espú, con unha cremosidade aí tan intensa como poden ser estes. Cousa curiosa. O xeado, antes de ser tal, haille que dar caloriña. Isto é o pasteurizador. Entón, o que vamos facer é pasteurizar a mezcla, 85 grados. Sin embargo, bueno, hai outros xeados, como pode ser os que levan ovo, que pasteurizamos a 65 para que non coagule as proteínas da yema. E agora o que facemos, pois nada, é darlle a estar, e xa está. Entón, vai subir a temperatura, hasta os 85, que nos pitará e nos avisará, e logo xa o pasaremos ao mantecador. Vale, pois agora o que vamos facer, collemos a mezcla pasteurizada e xa o metemos aquí no mantecador. E o mantecador o que vai facer é enfriar a mezcla, incorporarlle un poquinho de aire e entón xa temos o xeado. O que sería o proceso que fai a xente na casa de andar metendo e sacando e revolvendo e volverlo para o conxelador. E agora o que facemos é sacar o xeado xa. Sabedes agora como ten a textura, como ha cambiado. Eso é polo frío, máis polo movimento das hélices que teñen dentro. Ai, xeado que doeu mirando para aí. Hola. Hola, Suso. Que tal? Moi boas. Pois nada, aquí, coa sandía seguimos. Guardade un pouquinho para probar. Sí, sí. Isto é espectacular. Probado da máquina, espectacular. A ver, como quedou? Eu creo que ben, eh? Sí? Delicioso, está perfecto. Creo vos ben, rapaces.
En fin, apartademe un quiliño que llevo facendo sitio no frigorífico. Do frío do xeado, volvamos á caloriña das vacas. Unhas vacas ás que non lles faltan comodidades. O seu propio aire acondicionado, o seu propio rascadoiro. Este aí conseguiron para min, xa verán como si. As súas camiñas ben feitas. Un trato aos animais que, en última instancia, ao que fan sentir cómodo é a suso dentro da súa profesión. É moito de inquietude, un pouco de atrevimento e sobre todo, pois, ilusión e ganas de traballar neste sector. De feito, creo que me guste demasiado, por iso invirto moito tempo nel. Pero sí, é unha decisión que tomei xai moitos anos e sempre me gustou. Que así siga sendo por anos e anos. Ata sempre.